Que tal, como están? Benvidos a un novo debate. Hoxe debate cos nosos representantes políticos no Concello de Santiago. O certo é que estamos, agora sí, xa podemos dicir que estamos no Nadal, preto das datas principais. Este sábado celebramos a Noite Boa, pero é certo que levamos xa días falando desta época, da ambientación de Nadal, dos problemas que se teñen dado alrededor da decoración e das actividades da programación en xeral. Para estas datas, a oposición non está moi contenta, ou si o leva expresado días atrás, con esa xestión que está a facer o goberno local para estas festas. De todo isto imos falar cos nosos convidados. Presentollos, xa temos hoxe, teño aquí a miña dereita Concha Fernández por parte do goberno, ela é Concellera de Políticas Sociais. Concha, benvida, moi boas. Hola, boa tarde. Temos tamén, como sempre, a Rubén Cela, voceiro do BNG. Rubén, benvido, que ademais hoxe fai un esforzo especial porque atopas un pouco mal. Nada, non hai problema, aquí sempre un placer, moi boas. Pois agardemos que esteas con forzas, a ver se podemos resistir toda esta hora de debate. Pola miña esquerda teño a Agustín Hernández, voceiro do PP. Benvido unha vez máis, Agustín. Hola, que hai? Moi boas. E tamén a Paco Reyes, voceiro do PSOE. Paco, benvido. Moitas grazas, moi boas, un placer. Dicía eu no comezo que a oposición xa expresou o seu malestar, o seu descontento pola maneira de xestionar o que é a programación para as festas de Nadal por parte do goberno, e a verdade é que foron xurdindo certos problemas dos que xa levamos falado, pero hoxe imos poñer aquí en común para coñecer no mesmo sitio, á mesma vez, pois as distintas visións que teñen cada un dos grupos. Imos comezar polos problemas que se deron co alumeado público. As primeiras críticas viñan pola tardanza, que algúns grupos políticos da oposición pensaban que era demasiado tarde o acendido das luces, que quizáis esa decoración xa tiña que estar instalada días antes da ponte da Constitución. Finalmente, o goberno tivo que abrirlle un expediente á empresa encargada da instalación dese alumeado por riscos na seguridade, para a seguridade cidadá. Imos comezar por este asunto do alumeado. Concha, deixolle a palabra para abrir o debate. Moi criticado esa maneira de proceder co alumeado. Finalmente abriuse ese expediente porque había un informe técnico que dicía que a colocación non era a correcta, que había certas irregularidades. Bueno, vou empezar primeiro por a valoración así máis xenérica e primeiro decir que a oposición fai o que ten que facer, que é a oposición, e non sale dese marco de facer a oposición. Non é nada orixinal, o sea, desde que chegamos ao goberno de Compostela Aberta, está en cuestión permanentemente a xestión de Compostela Aberta, e particularmente o do Nadal, pero non só en Compostela, vale? Pasan todas as cidades do cambio, a Coruña, Zaragoza, Madrid, Barcelona, podedes oír o mismo relato e o mismo discurso. É un guión que está escrito realmente, fagamos o que fagamos, vamos ter ese relato precociñado. Digo un exemplo, xa temos a valoración da cabalgata de Reis, que aínda non vimos, non? Que víanse vir os tintes carnavaleiros, cando só se fixo un convite a que a cidadanía participara, e veremos a cabalgata como salga, non? Despois, sobre a iluminación, bueno, este ano todo o proceso de iluminación foi considerablemente máis rápido e ordenado que o ano pasado. Por eso, durante a ponte de decembro, xa tiñamos previsto que fose a estar a iluminación funcionando. Efectivamente, detectáronse problemas técnicos que se atenderon inmediatamente. De feito, cando o Partido Socialista, ás 2 da tarde, lanza a nota alarmista de que hai un problema de seguridade e un problema técnico, o Concello xa reaccionara inmediatamente, urxentemente, e tiña aberto un expediente á empresa que colocou as luces. Era o expediente das 10 da mañá, comunicado. E, obviamente, Ferrovial, que leva o mantemento das luces e das luminarias no Concello de Santiago de Compostela, estaba facendo un seguimento exhaustivo de que técnicamente se reuniran todas as condicións e garantías necesarias para que o alumeado estuvera funcionando convenientemente a 10 de decembro, rematado, que era o que había comprometido. Creo que, pois, hombre, sí que hai dificultades, porque é un tema importante, pero que se reaccionou automáticamente e que se atendeu. Logo, sobre outras cuestións, como se nos gusta ou nos disgusta, creo que é complicado pornos de acordo.
Entón, bueno, Pois vía eu algunha cara de desacordo por aquí pola mesa durante estas palabras de Concha. Home, a verdade é que resulta, cando menos, sorprendente. Non sei onde vive a señora concelleira. Non é unha cuestión da oposición, é un clamor da xente. Se escoitas a xente, a súa opinión, e se tes ollos na cara, obviamente, temos ollos na cara. Bueno, decir que claro que a oposición está no seu papel, e que xa está adiantando o que vai acontecer coa cabalgata dos Reis Magos, non o que decimos é que o señor portavoz, ou agora encargado destas cuestións, adiantou que a cabalgata sería similar á do ano pasado, nos o que adiantamos é que o ano pasado houbo moitísimas críticas, e que, polo tanto, agardamos que, grazas á nosa presión e á nosa chamada de atención, pois que o goberno mude esa forma de facer unha cabalgata máis do entroido que unha cabalgata dos Reis. Pero, en todo caso, o que imos é a facer unha reflexión ao respecto do que aconteceu coa iluminación. É importante suliñar que o día 15 de novembro, na mesa de contratación do alumeado do Nadal, aparece aquí recollido un apartado que dice taxativamente: é preciso nomear un responsable da vixiancia do cumprimento do contrato que supervise a execución do mesmo, comprobando que a súa realización se axusta ao establecido no contrato e que as labores de montaxe e as instalacións cumpren con todas as exigencias técnicas e de seguridade de aplicación. Eso é o 15 de novembro. Moi ben, o día exactamente 13 de decembro, é dicir, un mes despois, cando era un clamor, que había erros clarísimos, incorreccións técnicas con moitísima gravidade na seguridade das persoas, o técnico do Concello fai un informe demoledor, preciso e contundente, que deixa claro que a empresa está incumprindo o prego de condicións e que a actuación é unha chapuza impropia dunha cidade como Santiago de Compostela, pero que eso non é que o digamos nós, é que o dice o técnico do Concello, que, por certo, suliña nun dos apartados que o prego técnico que onte chegou ás miñas mans, é dicir, o día 14 de decembro, é dicir, un mes despois de que a propia mesa de contratación advertira que era imprescindible nomear un técnico. Eso é como funciona Compostela Aberta. Asinaron o contrato o día 3, un contrato que especificaba que o día 2 e o día 3, según o contrato, tiña que estar montado o alumeado, pero o mesmo contrato daba 10 días, claro, 10 días, dende o día 2 e o día 12. Lóxicamente, ante esa imprevisión, ante ese problema... Non se montan un día, por eso hai 10 días. No, por eso, claro, pero lóxicamente das 10 días, pero non deberías asinar o contrato o día 2, obviamente, si. Hai 2 días para montalo. No, claro, pero lóxicamente tiñas que ter montado o alumeado antes, e tiñas que facer a tramitación antes. Exactamente este ano antes do ano pasado. Pois exactamente, nós, estando eu no goberno, encendimos o alumeado o día 5 de Nadal. Os seus anteriores o día 20. O 5 de Nadal. O ano anterior o día 20. 5 de Nadal. O ano anterior van de mar 18. en peor. De mar en peor. Anterior o 18. Este ano empezaron o día 3, falaron coa empresa para que fixera o que poidera, e logo despois... A empresa que resultou adxudicataria, ordinariamente. E logo despois, ante ese clamor popular, pois non tiveron máis remedio que pois abrir un expediente, unha cuestión obvia. Non máis remedio, tiñamos que facer como estaba usted moi ben leu no expediente de contratación. Nesta vida, non na política. E fixémolo áxilmente. Podo falar? Podo falar ou non podo falar? Imos continuar, Si a ver, podo falar, a xapa. digo simplemente o que tiña previsto para rematar. Nesta vida, non Logo somente en volvemos política, amiga Concha, tamén na vida hai que admitir as evidencias. E obviamente o que non podes negar é unha evidencia. E creo que é unha evidencia. A evidencia é que... Podo falar? Bueno, a evidencia é que é un clamor popular que é o alumeado e impropio da capital de Galicia. E o que é curioso... Podo terminar? Que aprobamos na capital de Podo Galicia. terminar? Logo, a ver, a moderadora si podo rematar. Imos ir por orde, logo Concha tamén lle darei a palabra para volver a contestar. En decir que nesta vida as evidencias hai que recoñecelas. É tan sinxelo como pois pedir desculpas, decir que, bueno, que non se fixo o que se tiña que facer, que non se foi o suficientemente áxil, que non se sabía que o día 24 é o 24 de decembro, ou calquera xustificación. O que non se pode decir o día 9 do 12, o señor Xanduro,
en Radio Badoiro, nesta casa, dixo: o concelleiro defendeu que Compostela ten un alumeado de Nadal bonito e moderno, abro e pecho comillas, acorde coa cidade, e que a pista de Seo estará axudicada a vindeira semana. 9 do 12 Xan Duro Dixit. Que quere que lle diga, doña Concha? É que é inaudito que agora vostede diga que a oposición está no seu papel. Non. A oposición está, lamentablemente, comprobando o desastre na xestión deste goberno. E o mínimo que tería que pedir este goberno é disculpas á cidadanía polo desastre, pola tristura e pola perda dunha oportunidade neste Nadal na cidade. Bueno, logo darei a oportunidade, Concha, imos escoitar tamén a Paco e a Rubén, e logo volve ter vostede, Concha, a palabra para contestar. Ademais, mencionaba antes o PSOE, porque é certo que os socialistas mandaron un comunicado aos medios de comunicación informándonos de que había ese informe técnico sobre as irregularidades na colocación do alumeado. Posteriormente, no goberno molestáronse un pouco de alguma maneira, falaban de un pouco de alarmismo por parte do Partido Socialista, así que, Nos Paco. informamos do que o goberno non foi quen de informar en tempo. E tivo que ir a rebufo da oposición, neste caso a rebufo do Partido Socialista. Pero ímos polo principio. Di a concelleira de Compostela Berta que a oposición está no seu papel de facer oposición. Bueno, que é o que nos encargaron, a responsabilidade que nos deron os cidadáns, é dicir, fiscalizar a acción de goberno. Con respecto a que estamos nunha posta continuada e sistemática de poñer en cuestionamento a acción do goberno, non é certo, pero se así fora, a verdade é que Compostela Aberta nos está axudando moitísimo, moitísimo. Imos co tema do alumeado. As datas. Bueno, cando se firma o contrato do alumeado é o 1 de decembro. E cando comenzan a instalarse as primeiras luces é o 7 de decembro. Sexe porque o Vineo estaba en Santiago, o Vineo. Polo tanto, perdimos unha vez máis a oportunidade de aproveitar unha das funcións que ten toda a ambientación de Nadal, que é precisamente axudar a dinamizar o comercio e hostelería da cidade. Nesa ponte, é un momento importante, nos perdimos esa posibilidade. Por certo, outras cidades en Galicia non a perderon. Coruña non a perdeu, Vigo non a perdeu, Ourense non a perdeu. Falo de 3 cidades con 3 gobernos de cores completamente diferentes. Por lo tanto, non é un problema ideolóxico, é un problema de capacidade de xestión. É evidente. Nos o que entendemos, Nadal é o mesmo Nadal para todas as 7 grandes cidades de Galicia. É a mesma data. E se coñece dende o ano anterior. Con respecto da calidade, o que sí é certo, eu non vou entrar en valoracións subjetivas, o que sí é certo é que sendo Santiago de Compostela a capital de Galicia, o alumeado e a ambientación navideña non está a ser a de Santiago a referencia en Galicia. É referencia nestes momentos Ourense, é referencia a Vigo, é referencia a Coruña. Xa non vou facer unha comparativa con, por exemplo, Málaga, que todo o Estado está falando de iluminación de Málaga. A min gustaríame que toda España falara de iluminación de Santiago de Compostela. A min gustaríame, outros a lo mellor non, pero a min sí. Aí non acordamos, non pretendemos ser referencia en luces, se me Paco. permite, outra cousa. Que é o que acontece? Pois para dar calidade, pois das veces tes que ter recursos. Eu entendo que o alumeado, a ambientación navideña, non é un gasto. Para min é un investimento, porque non ten que estar dirixida exclusivamente aos 97.000 composteláns en Compostelas, que por suposto tamén en primeiro lugar, pero tamén vai dirixido a ese 500.000 de persoas desa área de influencia e de atracción que ten Santiago de Compostela, dese triángulo do que sempre falamos, Ribeira, Melide e Lalín, para que a xente veña a Santiago, para que a xente consuma en Santiago, para que a xente xenere negocio aquí en Santiago de Compostela. Polo tanto, esta é unha das cuestións. Pero claro, cando resulta que en Santiago o esforzo económico que fai o goberno dun orzamento, por certo, aprobado por Compostela Aberta, o Partido Socialista non o aprobou, E se eu non lembro mal, o BNG e o Partido Popular tampouco. Por lo tanto, foi aprobado exclusivamente por Compostela Aberta o seu orzamento. Vale, sen desnaturalizar, que foi o que se pediu. Sen desnaturalizar. Sí, aceptachedes unha emenda e media do Partido Socialista cando presentamos 33. Pero imos continuar co tema da calidade. Claro, cando ti o que faz é gastar menos de €0,5 por
habitante en iluminación navideña. E Ourense, Vigo e Coruña gastan máis dun euro, é evidente o esforzo que esas cidades están a facer para ter un atractivo cara a súa cidade, o seu comercio, a súa hostelería, e o que está a facer Santiago de Compostela. Agora chegamos ao terceiro punto, a seguridade. Nos o que fixemos foi, cando tivemos noticia dun informe dun técnico que falaba de problemas de seguridade como, por exemplo, un tubo cos cables de iluminación a Praza das Praterías metido dentro da fonte con auga, por exemplo. Ou, por exemplo, a jaima que se instalou na Praza Roxa cos cables por fora durante máis de 24 horas, que o podían coller calquera dos rapaces que xogaban por ali, por poñer un exemplo, ou no Toural, que tiveron que desmontar todas as luces porque caían e podían caer en riba dun veciño dunha veciña, por lo tanto, facerlle dano. Esa é a situación. Nos o que fixemos foi anunciar que había un problema de seguridade. O goberno a continuación dixo que eso era alarmismo, que eles xa tiñan tomado certas medidas, concretamente dúas, unha delas abrir un expediente, pero non informou a poboación da falta de seguridade que tiña, non dixo nada. Foi o Partido Socialista, neste caso a oposición, quen deu ese paso adiante. Imos falar tamén disto, porque claro, o 15 de novembro, efectivamente, firma unha técnica dicindo que hai que nomear a un técnico que faga o control. Control que se pode facer no momento da instalación ou a posteriori. Entón, varias preguntas que aínda non respostou Compostela Aberta. Quen decidiu que o control se fixera non no momento da instalación, sino na posteriori? Cando se nomeou o técnico? Cando se lle deu a orden ao técnico? Por que se lle dá a orden ao técnico de que controla a situación cando se coñece que o técnico ten firmadas as vacacións e está de vacacións? Porque é unha realidade. E con respecto a encargar a Ferrovial a seguridade, o que quere decir que a adxudicación foi un fracaso total, claramente, alo menos dentro do punto de vista de seguridade e tamén da calidade, a miña primeira pregunta, que aínda non temos a resposta de Compostela Aberta, é: que se lle contrata a Ferrovial? Canto vai costar o que se lle contrata a Ferrovial? E como se lle vai pagar? Porque non será co contrato normal. O contrato normal é para a luz, é para o lumeado normal desta cidade. Por lo tanto, o que queremos é transparencia. Eu solamente quero lembrar unha frase que se repetiu por Compostela Aberta durante a campaña electoral de maio de 2015 das municipais, que era: imos facer un concello con paredes de cristal. Bueno, cristal, pero que non sexa opaco. Porque nós o que queremos é coñecer. É algo que temos solicitado dende hai de 10 días e aínda non temos ninguna resposta. Pois moitas preguntas que deixa no aire Paco, pero temos que escoitar tamén que pensa Rubén Cela neste caso. Bueno, eu o que creo que un goberno que non ten capacidade autocrítica tampouco ten capacidade de mellorar, non? E eu creo que este goberno ten que mellorar moitas cousas, non? E sorpréndeme que non se faga máis mínima autocrítica respecto disto, porque eu creo que sí que é unha evidencia, polo menos para todo o mundo, menos para o goberno, que non se fixeron as cousas ben, e é obxectivable que non se fixeron ben, non é unha opinión, non? Quer dizer, o alumeado chega tarde ata o punto de que hoxe ainda estaban colocando algunhas bombillas en parte do rural de Compostela. Hoxe, a 2 días de Noiteboa, e a 2 días de Noiteboa non está funcionando a pista de xelo. Entón, é unha evidencia que chega tarde. Para gustos píntanse cores? Sí, pero eu creo que tamén é unha evidencia que hai unha opinión moi mayoritaria de que o alumeado de Santiago non se caracteriza precisamente nin pola innovación, nin pola modernidade, nin por ser unha cousa especialmente, a altura dunha cidade que é capital de Galiza e patrimonio da humanidade. Pero sobre todo que tivo moitas deficiencias, non? No plano contractual, pero despois no plano que para mí é máis importante, que é o que ten que ver ca seguridade. Dito isto, para min, pois non deixaría de ser anecdótico, máis ou menos, se non fora porque para min é moi sintomático, non? De como funcionan algunhas cousas, non? Entón, antes Concha facía referencia en ton algo despectivo o papel da oposición, non? Eu creo que a oposición ten dous papéis importantes. Un, vou a eso. Un dos roles da oposición, creo que é moi importante, é a fiscalización da acción do goberno. A fiscalización da acción do goberno é denunciar públicamente e no pleno as cousas que fai mal o goberno. E, por desgraza, temos moito que denunciar. Pero, aparte deso, temos outra función, que é ser propositivos. Eu xa o ano pasado facía unha proposta a este respecto, que volvo a repetir, a ver se queren tomar nota de algo, porque solucionaría todo o problema de raíz, non?
Primeira cuestión que hai que facer, bueno, eu creo que hai que facer unha licitación conxunta de todo o alumeado de os diferentes eventos festivos da cidade. Licitar nun único contrato, luces de Nadal, luces de Entroido, luces que se colocan para a ascensión, para as festas do Apóstolo e máis, un único contrato. Segundo, que ese contrato sexa plurianual, é dicir, eu saco esa licitación, contrato, e está durante 2-3 anos, con posibilidade de prórroga, que non teño que estar todos os anos con esta película. Terceira cuestión, ten que ter maior peso sobre a oferta económica, a calidade artística e a integración do alumeado na situación, quer dizer, tal e como fixo os pregos Compostela Aberta, pois aquela empresa que tivera mellor oferta económica, na práctica, pois leva ao concurso. Eu podo te asegurar que os vecinos e vecinas de Santiago non lles importa demasiado que en vez de 45.000 coste 44.000, se o de 45.000 é sustancialmente mellor que o de 44.000, non? Bueno, para eso, a lei de contratos do sector público habilita a posibilidade de facer comisións de especialistas para avaliar iso. ¿No? Entón, polo tanto, unha cuestión que se pode que sería bueno, é un procedemento Concha, a considerar. A ver, anda que non hai procedementos na lei de contratos Pero para valorar. Gusto non está escrito, que pasa está que totalmente si é regulado, considerar. pero como que a considerar, quero dicir, hai 20.000 contratos, empezando polos fogos de Apóstol, non? Quero dicir, ti as mesas de contratos as que vas non son moi artísticas, pero pregúntalle satisfactorios para todo o mundo, aos teus compañeiros ou compañeiras que vayan a máis mesas de contratación, bueno, desas satisfactorio para todo o mundo. Ben, entón, terceira cuestión da que debería tomar nota, xa dixemos ano pasado, caso omiso. Cuarta cuestión, maior participación do tecido comercial da cidade. Non? Isto págase todo con diñeiro público. É dicir, págano todos os veciños e veciñas de Santiago a escote. Ben, eu entendo que se gaste diñeiro público porque é un elemento de promoción do pequeno comercio a respecto das grandes superficies comerciais. A mí pareceme ben, pero tamén me parece ben que os grandes beneficiarios do alumeado público é o pequeno comercio e a hostelería de Santiago e, por tanto, que deberían ter unha maior implicación. O Concello debería ser proactivo, debería sentarse cos comerciantes e dicirles queremos que paguedes o 20, o 30, o 40% do alumeado. E ese que se vai a recadar vai ser a maiores do que vai poñer o Concello. O Concello non vai por menos. O que vamos a ter é mellores actividades non só alumeado e vos ides estar tamén na coordinación e na dirección e na selección de actividades. E, por último, dúas cuestións importantes. Que quede marcado normativamente que as luces teñen que estar instaladas o día 1 de decembro, instaladas, e que se conectarán oficialmente no pistoletazo de saída da época de vendas do Nadal, que é a Ponte da Constitución. Entón, como moitos outros concellos do país que teñen estes contratos plurianuais, como acaba de facer o Concello da Coruña, sin ir máis lonxe, ou como fai o Concello de Pontevedra, moitos outros, 1 de decembro colocadas, Ponte da Constitución encendidas, non é tan difícil. E cuarta cuestión, a inspección non a posteriori, como se dixo aquí. A inspección e os técnicos municipais teñen que estar supervisando a instalación para garantir non só que se cumple co que marcan os pregos técnicos, sino con todas as medidas de seguridade. Bueno, son 5 cousas que, por favor, non fai falta ser moi lumbreras para leválas a cabo. Isto, dixémolo, isto mesmo que acabo de decir, podemos repasar en Moroteca, díxeno tal cual hai hoxe un ano. Hoxe hai un ano. Volve a sacar o prego Compostela Aberta exactamente nas mesmas condicións que o ano pasado. Que empezaron unhas semanas antes? Bueno, o que melloraron unhas semanas antes de tempo no alumeado perdeuse en seguridade, en calidade e demais, e o que mellorou o alumeado empeorou uno a pista de xeo, que eso xa é pa nota. Eu só quero dar un dato da pista de xeo. Agora falaremos tamén da pista. Pero só unha cuestión. Eu levo 6 anos no Concello de Santiago, non? Compañeros meus do BNG, moitos máis. E non te dixeras antes o do alumeado tampouco? No, sabes o que sí que non me pasou nunca, Conche? Pero nin con Conde Roa, fíxate ti por onde. Nunca, na vida, nunca houve unha mesa de contratación onde se excluíra o Bloque Nacionalista Galego. Nunca. Nin nos peores anos de Conde Roa. Nunca. Eu en 6 anos non houve un procedimento de contratación o que o Bloque Nacionalista Galego non estivera convidado para participar, non? Entonces, claro, é curioso, non? E ademais é curioso que nese procedimento que non se nos convida a participar cambianse radicalmente as cuestións que estaban no contrato que sí que era público, no que sí que participamos. Baixase o canon, que ten que pagar a empresa concesionaria, o Concello decide asumir o pago da factura da luz, que non é precisamente pequeno, de tal, redúcense os metros de extensión desa pista de xeo e redúcense tamén os días que teñen que estar. E mira ti por onde, que casualidade e que transparencia, que cando se fai todo eso, non só non está nin presente, ni siquiera
os grupos da oposición, sino que nos temos que enterar pola prensa que hai esa licitación. Bueno, pois, cando menos, para mí, cando menos, inaudito. Non, por lo tanto, eu que creo que como mínimo, unha mínima capacidade de autocrítica, e dicir, mira, non o fixemos ben, vale, non o fixemos ben. Eu voucho dicir na pista de xeo, nas luces resérvome. E a partir de aí non o fixemos ben, é un clamor, porque non é que o diga o BNG ou o PP ou o PSOE, é que o din os comerciantes, din os teleiros, din os veciños. Nin o din todos os veciños, tedes que escoitar. Dícenos algo isto. Non sei, mira, ote pola noite dabas unha volta por Santiago, tías 4 ou 5 rúas onde ni siquiera estaban encendidas. Que miremos cada excepción. E non pode ocurrir que se estropeen as luces e se atendan. Hombre, é que o excepcional son outras cousas. Eu creo que, Concha, que en política hai que ter un pouco de humildade, un pouco de capacidade autocrítica, e todo o mundo mete a pata. Eu o primeiro, tive responsabilidades de goberno, eu metín a pata en 20.000 cousas. Reconócelo ahora, claro. Non, recoñecino sempre. Bueno, vou eu responder. Non acabei. A ver, que van 3 contra 1, entón. Simplemente, na mesa do día 17 de novembro, hai un informe asinado pola arquitecta municipal do día 15 de novembro, donde especifica claramente que é necesario nomear un responsable técnico que comprobe os labores de montaxe e de instalación. Pregunta, houbo un nomeamento? Houbo e foi quen supervisou a instalación unha vez feita. Neso concordo en que efectivamente o técnico que fixo o informe o día 13 de decembro diga que tivo traslado do prego, chegou ás miñas mans, chegou ás miñas mans o día de onte. Claro, por qué? A ver, vamos por partes, porque eu teño... A ver, imos ir primeira cuestión... por orde, que agora vai contestar Concha. Debería ter o triple de tempo, como entenderán, porque no resto son 3 contra 1. Bueno, Concha, así foron as eleccións, Concha, saíron 3. Estamos de acordo, pero entón na ordenación dos tempos, por representatividade... A ver, imos recordar un pouco o que se falou na mesa. Falaron da calidade desa ambientación, dese alumeado. Tomo nota, a pesar do que diga Rubén, eu tomo nota perfectamente e teño notas do que se tomou. E para os espectadores, por se non recordan xa, porque falamos moitos temas, falaron da calidade dese alumeado, falábase tamén de como foi esa tramitación, esa xestión, dicía Agustín Hernández que quizáis se fixo demasiado tarde e logo a empresa foi con moita premura. Falamos tamén sobre esa seguridade, sobre como se procedeu a facer ese informe técnico, ese expediente, finalmente, que deu lugar a ese expediente. Rubén aportaba algunhas propostas para mellorar, xa de cara a vindeiros anos, porque agora xa estamos en pleno Nadal. Así que, Concha, agora sí que quería aclarar. Bueno, vou empezar pola última parte sobre as posibles modificacións no procedimento de contratación. Rubén, non é a primeira vez que chas escoito, supoño que tamén non é a primeira vez que o fais, nin sequera o ano pasado, senón foron moitos anos anteriores. Tamén non é a primeira vez que che decimos que efectivamente estamos considerando, porque obviamente isto melloraría non para o goberno de Compostela Aberta, senón para o resultado que pudera ter esta cidade, vale? Entón, é tamén decir que, se efectivamente o resolvemos, que é toda a nosa intención, sentaríamos precedente, como moitas outras cousas, porque supoño que moitas das cuestións que aquí planteas, xa digo, se plantearon en anos anteriores. Efectivamente, a contratación este ano estuvo lista pro 1 de decembro, e iniciouse o proceso o 2 de decembro, ca previsión de rematar o día 10, e ca supervisión técnica unha vez feito. Efectivamente, non se fixo a supervisión técnica no momento de ir instalando, fíxose despois. Detectáronse os problemas, día 10, había un informe técnico do día 12. Usted o dice, máis rápida a reacción non pode ser, vale? E, efectivamente, pois é a empresa quen ten responsabilidade de facelo de acordo ás previsións que había no prego de contratación, as obrigas, perdón, que había no prego de contratación, e así o exixiu o Concello o día seguinte de rematar a instalación. É un expediente que está aberto. No momento en que este pechado terán acceso como teñen a todos. Non podía ser de outra maneira. Todo cuestións administrativas complexas, pero ordinarias na tramitación administrativa de este expediente de iluminación. Despois,
non podo estar de acordo co clamor popular. O Partido Popular levou ao último pleno onde estaban todos ustedes, como eu, unha proposta sobre o que debería ser o espírito de Navidade e o modelo de Nadal. Moi lexítimo, o seu. Eso sí, votamos en contra todos os grupos políticos que estábamos ali, que supoño que representamos a alguén, non? Eu doume porque... Hombre, pois era unha proposta sobre como o Nadal. Cambiei de alumeado a Nadal. Pero que ten que Pois ver? que o clamor popular sobre o Nadal e a organización e xestión do Nadal de Compostela Aberta non é tan clamor popular, porque cando hai unha proposta, por favor... Vale, non estou cambiando o de alumeado, falámolo, o Nadal para Compostela Aberta é algo máis co alumeado. Entón, cando ustedes dicen que non se está á altura no alumeado, que é impropio da capital de Galicia. Eu dígolle que está á altura do orzamento de 2016, que é algo máis de 50.000 euros o orzamento para alumeado. É que xa houve anos que ainda foi menos. En 2012, gobernando o Partido Popular, foron 40.000 euros. E dito isto, obviamente, bueno, eso dice usted, eso dice usted. As memorias son o que teñen, que salvaguardan o que queren. Non é, obviamente, nin a miña opinión, nin a de moita outra xente. O que é obxectivable é que o orzamento deste ano foi de 50.000 euros, algo máis, e o daquel ano foi de 40.000 euros. Os gustos non está escrito. Vale? E iso sí, señor Paco Reyes, xa yo dixen antes, nós non vamos competir na liga de quen pon as mellores luces e o mellor alumeado. Non vamos a competir nesa luga. Vale? Sin dúda ninguna, porque preferimos dar conta por outras cuestións máis sustantivas para esta cidade que é o investimento en luces. Eso non quere decir que efectivamente non entendamos que debemos mellorar, facer máis participativo, máis acaído o orzamento, o resultado, incluso pois a participación no alumeado. Dito eso outra vez, nós podemos competir en programación, trouguenllo a todos. Isto tamén é Nadal, é modelo de Nadal, que chegue a máis lugares da cidade, a máis persoas, que sea máis participado pola cultura, por os tempos de ocio e de conciliación e desfrute pos veciños. Pois é outra forma de entender o Nadal. Xa lle digo que o Partido Popular presentou unha moción a pleno dicindo como entendía que debería ser o Nadal. Non fai nin unha semana, votámoslle en contra, todos os demais. Vale? E logo, bueno, pois, xa digo que nesa liga de aspiración a quen inviste máis en luces, porque a min tampouco me gustaría estar dando aquí conta de que destinamos centos de miles de euros, pois, en luces. Entón, bueno, vai así. A verdade é que se esa afirmación fora, pois, en paralelo a unha execución cando menos brillante, por exemplo, en alguna cuestión que é de vosa competencia, da súa competencia como servizos sociais, pois nós estaríamos encantados de escoitar iso, porque poderíamos incluso estar de acordo. Pero é que creo que tamén, se fixéramos un análisis da execución a data de hoxe, por exemplo, a partida de servicios sociais, pois estaríamos incluso máis abrallados, porque, claro, cando alguén non é capaz de facer algo que é repetitivo ao longo do ano, pois eso denota, eso é unha diagnose, eso é unha xestión, despois do que temos asumido solo en pagos de sentencias e procedimentos mal realizados, carai, non por 50.000 euros. O que digo é que este goberno, a día 30 de setembro, falou de memoria, tiña menos do 50% de execución do orzamento, tendo en conta que hai moito orzamento que é automático, posto que nóminas e gasto corrente, polo tanto, bueno, obviamente é que o alumeado é simplemente unha mostra de incapacidade dun goberno. E, por certo, estou totalmente de acordo co señor vocero do BNG, o máis lamentable é que o goberno non sexa capaz de facer autocrítica. E non é un clamor popular, é que eu paseo pola rúa, escoito a xente, e o que é inaudito é que o señor Duro, o día 9 do 12, dixera a pista de SEO estará adxudicada a vindeira semana. Que eu saiba, 9 más 7 son 16. Bueno. Eu sei... Creo que está adxudicada desde bueno, logo despois falaremos da pista de SEO, pero eu por 2 días ten razón. Eu antes de vir aquí pasei xusto ao lado da pista de SEO. E sinceramente, que ninguén valore o que vou decir fora deste ámbito. Aquilo era un exemplo do que a mí, bueno,
4 traballadores, as medidas de seguridade, millor non falar delas, unha camioneta situada diante, aínda estaban comenzando hoxe día 21 ás 5 da tarde, empezando a fabricar o SEO, non sei se estará mañán, día 22, en funcionamento, unha pista máis pequena e máis cara. Eso é o resultado. E, por certo, absolutamente escura, no sentido, como suliñou o portavoz do BNG, que o proceso foi absolutamente extraordinario. Bueno. Creo que sí, é certo, o vindeiro ano igual innova a Compostela Aberta. O vindeiro ano igual a pista de SEO a contratan por emerxencia. Pode ser, ese é o seguinte paso. Bueno, imos falar agora da pista de SEO. Paco pedíame a palabra, non sei se quería apuntar algo sobre o que estábamos a falar agora. Concretamente tres cuestións. Na primeira, con respecto a todo o que a nós non nos gustaba do que fixo o goberno do Partido Popular os últimos 4 anos, pasamos 4 anos criticándoos, Ben, o coñecen perfectamente. Cando dixemos da oposición que fai a oposición pasamos 4 anos fiscalizando a acción do goberno, obviamente. Que non era nada excepcional, Paco. Eu cando dixen eso, segundo, solo constatando. Home, a mí eso de que cando se remate, se peche o expediente sobre a empresa das luces, entonces haberá todo, non, respostar que o que acontece con Ferrovial, que se lle contratou, canto se lle vai pagar, e con que contrato, e como se vai pagar, non hai que esperar a que se peche ningún expediente de nada. Paco, eu non che vou responder aquí, hombre, podes lanzar unha pregunta por escrito, eu non che vou responder nunha tertulia. O programa de Nadal. Se quere vostede, podemos preparado. O fixemos públicamente no pleno e quedou constancia en acta. O programa de Nadal, home, é que isto non está pelexado co tema das luces. É que Coruña ten programa de Nadal, é que Ourense ten programa de Nadal, é que Vigo ten programa de Nadal, é que Málaga ten programa de Nadal. Por lo tanto, unha cousa non ten que ver ca outra. Nos non falamos de centos de miles de euros, nos falamos do mesmo esforzo de investimento que Ourense, Coruña e Vigo que o faga esta cidade. Por lo tanto, o que pase que estamos a falar, obviamente, dun euro por habitante. Somente falamos diso. Pero o que estamos tentando de proxectar esta cidade cara a 500.000 de habitantes que teñen que vir aquí porque atopan atractiva a nosa cidade, atopan atractivo o noso comercio, atopan atractiva a nosa hostelería, deixan aquí diñeiro e se fai o negocio. Eso é importante, por lo tanto, ese é un investimento. Bueno, eso é compartido, Paco, sin duda. Non sei se é para luces ou é para outro tipo de actividades, pero eso é compartido, non hai duda. Ben, non sei, Rubén, se quere apuntar algo máis sobre isto que estamos a falar ou pasamos de cheo á pista de xeo, que ademais o BNG foi o grupo, podemos dicir, máis crítico con ese procedimento negociado sen publicidade. Recordamos que no concurso non se presentou ningunha empresa, por iso houve este problema coa pista de xeo. Finalmente abriuse un procedimento negociado sen publicidade e a pista de xeo estáse a instalar, como apuntaba Agustín, hoxe, está supostamente mañá estaría en funcionamento, e hai varias cuestións que se apuntaba tamén dende a oposición sobre se haberá xornadas de portas abertas, se haberá invitación, se a pista é máis pequena do normal. Basicamente, se as condicións cambiaron sobre o concurso inicial. Comezo con Rubén. O primeiro que hai que dicir é por que queda deserto. Nunca quedou deserto este concurso. Vale? Si se sacara en tempo e forma, aseguro que non quedaría deserto. Vale? Entonces, cal é o problema? Bueno, hai poucas empresas que se dedican a montar pistas de xelo e evidentemente todos os concellos licitan con moitísima máis antelación que Santiago de Compostela, non? E, por lo tanto, bueno, pues, este o último, tarde mal e de arrastro, pues, non arriscas, e se montas en outra cidade, pues, moitas empresas non teñen capacidade de montar en 2 sitios ao máis tempo. Entonces, ao final, queda deserto porque se sacou moi tarde e con uns malos pregos. E despois entrarei niso, non? Claro, queda deserto. Nese procedimento que queda deserto, nos participamos como sempre. Todos os grupos da oposición. Pero casualmente, sácase tarde, queda deserto e axudícase nun procedimento. Non, a urxencia non está reñida ca transparencia, Concha. En ningún sitio. A urxencia non está reñida ca transparencia. E vos presentáchedes vos como paladíns da transparencia. Entón, nunca pasou isto. E eu agardo que sexa a última vez que pase. Agardo que sexa a última vez que se axudica nada neste Concello onde os grupos de oposición teñen vetada a participación. Non só vetada, sino que nos entramos polos medios de comunicación que se vai facer. Ese día que se fai, non só non podo participar, sino que ni siquiera me podo enterar, intentei saber cales iban ser as condicións dese contrato.
E claro, cando non me podo enterar, pois bueno, empezas a pensar mal, non? E dis, bueno, pois seguro que non me entero e seguro que non participo porque cambiaron radicalmente as condicións. E vaya se cambiaron as condicións. Claro, a min alguén me terá que explicar unha cousa, Concha. Como pode ser que a Feira do Libro se lle pide unha fianza por colocar o posto no paseo central da Alameda, creo que a Feira do Libro está unha semana, unha cousa así, a fianza que se lle pide a Feira do Libro son 12.000 euros por colocar os stands no tal, non? Como pode ser que no concurso inicial, que estaba previsto 2 meses e pico, porque isto era hasta finais de febreiro, a fianza que se lle pide a pista de xelo, que ten ánimo de lucro, hai que lembralo, son 2.000 euros. A mí me gustaría, xa preguntamos por escrito, cal é o criterio técnico que avala que a esta pista de xelo se lle piden 2.000 euros de fianza e a Feira do Libro 12.000. Eu quero saber como se pode facer para cambiar radicalmente as condicións de contratación unha vez que queda deserto, porque claro, con estas condicións, aseguroche que se chegades a sacar con estas condicións en tempo e forma, teades 20 empresas, porque é un chollazo. Oiga, un canon de 1.000 euros, por ter a explotación deso, 1.000 euros. O Concello paga a luz, que nunca pagou. A luz son mínimo 6.000, 8.000, 9.000 euros como mínimo. Sempre o tivo que asumir a empresa que xestiona tal. E casualmente, no novo contrato que fai Compostela Aberta, por obra de maxia, quen empeza a pagar iso? Pois mira ti por onde? O Concello. É dicir, eso todo é beneficio industrial a maiores para a empresa que explota. Pero claro, que pasa? Os días bons para a pista de xelo evidentemente eran agora, que esa é outra das razóns polas que queda deserta, por certo. Porque a xente di, oiga, mire, eu non quero ter a pista de xelo en febreiro, eu quero tela en decembro, cando os rapaces están de vacacións, cando a xente está de compras, non en febreiro. Entón, que pasa? Ahora, no novo contrato, quítanlle febreiro, non teñen que estar en febreiro, permítenlle que a pista sexa de dimensións moito máis cativas do que estaba inicialmente contratada. Bueno, vamos, é que ao final está claro, hai unha empresa que fai un prego e que lle dita o Concello o que quere. E o Concello asume o que hai por non meter a pata todavía máis e quedarse sin pista, que xa sería, bueno, pois un pouco o motivo xa de mofa de todo o mundo, e ao final acabas asumindo unhas condicións que, bueno, claro, é curioso, non? Estaba a intervención en todo este proceso, porque iso é unha cuestión que non é menor, non? Claro, que non están os grupos da oposición, non o fiscaliza a intervención do Concello. Bueno, pois, que queres que che diga? Será legal. Eso xa o veremos. Bueno, eso xa veremos. Ahora, desde logo, en termos políticos, xa che digo, eu vivín cousas complexas neste Concello. Ahora, é a primeira vez, e repito, que nun procedimento de contratación non se permite a presencia dos grupos da oposición, que é a garantía de velar pola transparencia tamén dos procesos, senón non estaríamos en ninguna mesa de contratación. Hai outros concellos que non o fan, porque non é obrigatorio, ollo. Non obriga a lei. Por eso mismo, bueno, sábelo claro, ben, Rubén. Pero non é obrigatorio que estemos en ninguna mesa de contratación, en ninguna, Concha. Non é obrigatorio. E este era unha situación excepcional e urxente. Concha, e pensas... No, por eso se resolveu así. Vouche facer unha pregunta. Pensas que esta foi a primeira situación excepcional e urxente que se atopou este Concello en 10 anos? Ou en 15? Hombre, creo que non. Temos un atraso de 2 días, imagínense con ustedes intentando arreglar todo isto, porque igual o objetivo era que non houbera pista. E nos políticamente tiñamos moi claro que tiña que haber, e non día. É cumprindo a normativa. Que nos vamos a meter en un lío de normativa para por favor. Todas as garantías ten que ter. Imos deixar que remate Rubén e logo... Acabar unha cousa. Claro, eu digo, a celeridade, a urxencia, xa, non me meto nos motivos porque chegamos a eso. Non está reñido ca transparencia. A nós teñenos chamado, e creo que os grupos de oposición, agora e antes, e cando gobernábamos nós, igual con quen estaba na oposición. Eu creo que todo o mundo foi sempre tremendamente sensato e leal institucionalmente. A mí me teñen chamado horas antes dunha mesa de contratación. Cousa que é totalmente irregular. Oiga, por favor, é que non nos dá tempo a sacalo, podedes vir, avisamos con moi pouco tempo, perdonade e tal, disculpas do concelleiro de turno, non hai problema, e oi, se vai á mesa, e para facilitar as cousas, sempre. Fiscalizaron todo o que temos encima. Sempre. É a primeira vez, desde que eu estou neste concello, pero me consta que é a primeira vez que pasa no Concello de Santiago, que hai unha contratación
pública deste tipo e non poden participar os grupos da oposición. A primeira vez. Bueno, imos escoitar a Agustín, Paco e logo Concha. Contesta vostede a todas estas cuestións que máis ou menos vai ser un pouco a mesma idea para ir organizando. Suscribindo o que suliñou o portavoz do BNG, tamén engadir que non habrá, de acordo coas informacións que nos temos, xornada de portas abertas, que a copia que nos temos do acordo da Xunta de Goberno está chea de presuntas irregularidades, que é sorprendente que o inicio do expediente o asine únicamente a concelleira. Lembro que a pista de SEO impulsada pola Concellería de Promoción Económica, puesto que a xustificación da ocupación dun espazo público na nosa Alameda é precisamente para servir de acicate a actividade comercial da cidade nas festas do Nadal, non? Precisamente, bueno, xa perdemos unha parte importante do que é a actividade comercial das festas do Nadal. En todo caso, tamén sorpréndeme que vostede diga que a maioría dos anos nos últimos 10 anos. O día que o ano que estaba eu de alcalde, creo que tive a oportunidade de o 12 de percorrer a pista o día creo que foi o 4 de decembro. O 4 de decembro. Antes, do 2012, estou falando do 2014, pero en todo caso estamos falando do ano 2016 e do goberno de Compostela Berta. Neste momento é un espectáculo lamentable a montaxe da pista de SEO, lamentable, nunca hai outra calificación, Agustín. A imaxe que dá esa montaxe é lamentable, incumpre, vamos, claramente calquera visión rigurosa do que é unha actividade laboral. Parece mentira que Compostela Berta non se decate desa cuestión, e aparte, gustaríame que a concelleira pois afirmara, así que é así, que o expediente conta coa participación e co informe favorable da interventora, nos pensamos que non, e dos técnicos, porque creemos que non hai ningún técnico, excepto o director da asesoría xurídica, que obviamente é un técnico de confianza. A seguridade xurídica. É un técnico de confianza, pero explique vostede por que os técnicos da consellería non asignaron este expediente. Obviamente, sin entrar na cuestión de que, home, creo que co teléfono é posible resolver calquera cuestión. E, lóxicamente, se vostedes, a ausencia é culpa de vostedes, non é culpa da oposición. É que xa é colmo escoitar que a oposición tiña interés en que non tiveramos pista de SEO. Vamos, eso xa é o colmo, home, falando un pouco con palabras grosas, da cara dura. Que é increíble que vostedes sexa capaz de decir Agustín, que a culpa desto é da oposición. Home, a culpa será de que vostedes tardaron moitísimo, acurtaron os prazos, e claro, agora están desbordados polos acontecementos. Recoñezan os erros, pidan perdón á cidadanía, apunten o que hábilmente está trasladando o portavoz do BNG, aprendan do resto dos concellos, e tenten facer as cousas ben. Hombre, que nos diga usted a nos que pidamos perdón despois do que vemos, pero mira, Paco, a túa palabra non vou interrumpir, resérvome para o final. Moi ben, para o final. A vista da situación. Fíxese que lle eu deixar agora un momento contestar, pero imos con Paco. O primeiro que temos efectivamente que falar dun concurso que se acurtaron efectivamente os prazos. Foi ese un dos motivos de que quedara deserto, porque existe un informe de intervención, se non lembro mal, no que di que tradicionalmente se dá 30 días ás empresas para que puedan presentar as súas ofertas, que facelo soamente nun prazo de 15 días, pois pode supoñer un problema de desorientación e demais para as empresas e, polo tanto, que non nos recomenda. Como sempre que se fai unha recomendación a este goberno, pois non fai caso e, polo tanto, 15 días cuns pregos peores que os do ano pasado e queda deserto. A solución é un contrato por urxencia. Unha urxencia para nós, dende logo, absolutamente lóxica e explicable. É dicir, que o 24 de decembro é a noite boa e o 25 de decembro é o día de Nadal é unha cousa absolutamente sobrevida este ano. Nunca pasou, nunca aconteceu tal cousa. Por tanto, eso justifica a urxencia, obviamente, non? Ben, esa urxencia, ademais, vai acompañada dun negociado sen publicidade. Iso, para que todo o mundo nos pode entender, a dedo. Non me amento a dedo. Pero o que é máis grave é que se modifican sustancialmente as condicións do contrato. E o artigo 54 da Lei de Contratos do Sector Público di claramente que despois de que un contrato quede deserto se pode facer legalmente un negociado sen publicidade sempre que non se modifiquen as condicións do anterior contrato. Porque, claro,
efectivamente, o que decía antes Rubén, se ti resulta que o que lle ofertas ás empresas é que ti, Concello, vas pagar o custe da electricidade entre 6 e 9.000 euros, mínimo, e que ademais lle baixa, se non lembro mal, de 2.500 a 1.000 euros o que o canon que teñen que pagar, pois evidentemente, eso pois garante uns beneficios que unas empresas estarían dispostas a presentarse, pero non o puideron facer. Isto se lle fai a dedo a unha empresa. Se di que isto ten todas as bendicións da asesoría xurídica, o de director da asesoría xurídica. No, do director da asesoría xurídica non, porque non existe. Non hai dirección de asesoría xurídica neste Concello. De feito, se está creando para o ano que ven, o que demostra que non existe. E, polo tanto, quen ten que ser o asesor xurídico mentras non se crea a plaza de director e non se nome, ten que ser o secretario, que non é quen está indo ás mesas de contratación e que non é quen está a facer este tipo de informes. Pero, de todas maneiras, se o Goberno de Compostela Verde está tan convencido de que efectivamente, xurídicamente está ben, entón, eu o que lles digo é, do mesmo xito que o alcalde adica o seu tempo a rebuscar nos caixóns expedientes de hai 30 anos para leválo diante da Fiscalía, o ten moito máis sinxelo, este está en riba da mesa, que o colla e que o leve a Fiscalía para avaliarse algún problema. Así de sinxelo. Así de sinxelo. Bueno, pois unanimidade aquí por parte da oposición con respecto a este asunto da pista de xeo. Concha, vostede vai contestando así de vez en cando falan, pero eu non sei se na casa se enteran do que vostede quere dicir, así que agora sí que aclare vostede eses puntos que quería. Dúas cuestións, unha que varía, outra non. En esta ocasión asumimos, efectivamente, que a pista de xeo non estuvo no tempo nin na forma que debería ser máis desexable. Efectivamente, isto provocou unha situación de excepcionalidade, que é que non se presentaran ofertas. Automáticamente hai que dar unha resposta urxente, porque era imprescindible que a pista de xeo estuvera montada neste tempo, no período vacacional dos nenos. Por eso se vai a un procedimento que efectivamente reúne todas os requisitos de legalidade, un contrato negociado sin publicidade. Non é o primeiro que se fai neste Concello, nin noutros do mundo. E, obviamente, ten todas as garantías. Non íbamos meternos para a contratación dunha pista de xeo en algo que non reunira todas as garantías xurídicas e de seguridade respecto do que ten que ver cos criterios técnicos de fianzas. Asumido de que foi unha situación excepcional e que hai dificultade, houve unha dificultade notable para que estuveran as cousas en tempo e da mellor maneira posible, pois efectivamente analizaremos que pasou co prego, que pasou cos prazos, cales foron as dificultades, pero entenderán, xa o dixo o meu compañeiro Xan Duro, que non é o momento de facelo agora, que agora estamos dedicados a que este funcionando a pista de xeo nas mellores condicións posibles. Sin máis, creo que é o interese de todos. Dito isto, pois bueno, o que non é novedoso é os calificativos que utilizan para todo. Lamentables, cara dura, caos, desbordado, non é nada novo. Eso sí, faise cunha pista de xeo. E fálase de que ten que vaya o expediente a Fiscalía como van outros. Hombre, que me digan ustedes eso, que nos deixaron en herdanza a nós e a todos os veciños e veciñas de Compostela a contratación de escolas infantiles, que estaban todos nas mesas de contratación e seguindo o procedimento. Agora, que hai sentencias judiciales claros de que aquel procedimento non foi ben feito, yo houbo que retrotraelo. O contrato de telefonía, ou o parque de bombeiros, que foi o que foi á Fiscalía Paco Reyes. Creo que hai que salvar distancias notables. Hombre, asignaron... Non diga vostede, porque é importante. A ver, está asignado polos técnicos. A ver, vemos a unha tertulia onde temos que falar do que ocupa a cidadanía, como que é que este a pista de xeo en tempo e forma. E a transparencia, outra vez, teñen acceso, estamos dando conta. Pregunto, asinaron os técnicos? Está asinado
con garantía No, xurídica eu non pregunto se total. está asignado con garantía Pois xúrica, mire, faltaría máis, resulta que eu senón habría non unha son a responsabilidade. responsable do negociado, non consultei o expediente, pero No, eu sí que consultei o expediente, é a miña obriga. Supoño Home, que reúne os requisitos necesarios para que este en orde. Cos técnicos Os técnicos correspondentes. creo que non asinaron. E a Agustín. interventora non estaba. Vale. Home, a interventora, eu, cando Vale. tiven Por eso responsabilidades mismo, mira, no unha goberno, manera de sempre tiña obstaculizalo. interese en que a interventora asinara os acordos que eu adoptaba. Porque era a miña garantía de que, Tamén de é que a- as tamén é a as nosa e cuestións ían foi polo o bo camiño. procedemento que se sigue habitualmente. Con capista de xeo. Efectivamente foi máis tardío, houbo a excepcionalidade de que non houbera ofertas e houbo que respondelo un procedemento sin publicidade, negociado, é algo habitual para cuantías, No, para Compostela Aberta, como as sí. que Para facemos Compostela Aberta os cunha negociados son pista de habituais, xeo. sí, sí. Nada extraordinario. E homologar esta situación a outras situacións que vivimos neste Concello, que tuvemos que facer un pleno extraordinario para transferir créditos e pagar sentencias judiciais, pois, hombre, salven non as somente foi para distancias. iso. No, é Salven que as eso é distancias, manipulación, eso é creo. manipulación. E sobre os tempos, señor Agustín, tamén lle teño que reconocer, para que digan que non cambiamos, efectivamente, en 2012 estuvo a pista de xeo antes da ponte. En 2013, o 12 de decembro, e vostede díceme que en 2014 tamén antes da ponte. En 2006, 19 de decembro. 2007, 20 de decembro. 2008, 19 de decembro. 2009, 18 de decembro. Non deixa de ser unha actividade comercial, como ben dixo Rubén, para dinamizar tamén o comercio e particularmente dirixidas a nenos e nenas fora de horario. Para dinamizar fora de horario a escolar. dinamizar o comercio, por iso é un Por eso expediente ten- que leva por eso- promoción económica. Sí, por eso hai outras formas de dinamización do comercio local. Digolle un exemplo, o mercado que está situado na carreira do Conde desde o día 3 de decembro. E que disfrutan xa Eso é moitos eso é con unha os novidade? pedáns. Non, No. pero está ali, non Pues, oculten, claro, é que ao lado da pista da Alameda ou colaboración, porque a organización foi de outros do Mercado da Estrela que se fixo este último fin de Tampouco semana unha novidade. en esta zona. Efectivamente, Tampouco unha pero novidade. salen O por digo eso, porque pero parece que usted ten vostedes- interese en poñer o foco ali nas Teño a obriga de denunciar aquilo que non funciona. As excepcionalidades, sí, pero obviamente- debemos ampliar, porque a imaxen que proxectan desta cidade sí que creo que non se corresponde co que unha maioría desta mira, cidade eso sí que- vive do Nadal e da Temos que cidade. Que os culpables, Non da hai imaxe culpables, fala do usted. desastre da iluminación, sexamos Fale os que usted. temos a obriga de denunciar ese desastre, Naide- xa é o colmo. Naide fala de eso. Ben, Bueno, fala da sí, imaxen imos que ir rematando, protestan. voulle dar a palabra. Rubén e Paco querían dicir algo e así rematamos xa todos porque se nos foi o tempo, así que hoxe non pasamos neste debate de falar do Nadal. Aí vai E de quedar cuestións tan o tema. técnicas que, bueno, creo que non Rubén, demasiado interesantes. que quería vostede apuntar para rematar? Telegráficamente, dúas cuestións. Primeira, certamente, como decía Concha, non é nada novo nin excepcional que haxa contratos por negocios sin publicidades. O que é novo e excepcional, e espero que sexa a última vez, é un contrato dun negociado sin publicidade do que non participan os grupos da oposición. Eso sí que é novo. Segunda cuestión, claro, hai cousas que non se conta todo, ¿no? Porque claro, por que o Concello asume a luz? Bueno, pois non é só por aforrarlle 6.000 ou 9.000 euros que vai a dar máis de beneficio á empresa adjudicataria. É porque se a empresa adjudicataria tivese que tramitar a luz como tiveron que tramitar as empresas anteriores, só a tramitación do permiso á Consellería de Industria para instalar o xenerador, activalo e demais implicaría que non habría pista de xelo ata o ano que ven. Entón, a única igual cosa... entende, se Claro, entende o procedemento, sí, pero sabes cal é o se entende problema? a Que o voso situación. mal facer lle costa 9.000 euros aos veciños de Santiago en forma de factura de luz. Volvo a dicir, comparado 9.000 pois euros. co que levamos Bueno, pagado en sentencias. pero bueno, polo menos facelo con un Por pouco mal de facelo, carai, Rubén. pero facelo con un pouco de transparencia, Carai, decir, mira, metimos a pata, Xa facedes, ahora, mira. no, metimos a pata, a única forma que temos de ter a pista de xelo ahora é pagar máis, que terán que pagar máis os veciños e tal. Pero non é só o problema pagar máis, é que despois o servicio é bastante peor. Primeira cuestión que non vai haber este ano, xornada de portas abertas. Que quere dicir eso? Bueno, pois que os colexios de Santiago podían ir gratis. E os nenos e as nenas, había unhas xornadas que iban gratis a pista de xeo. Eso non o vai haber este ano. Bueno, creo que non é precisamente unha mellora. Creo que non é unha mellora ter unhas instalacións peores. Creo que tampouco unha mellora. E creo que non é unha mellora ter
un tempo moitísimo máis acotado, porque na práctica vai estar un tercio do tempo que estivo en algún outro ano, non? Polo tanto, o resultado final, pésimo. Non? Ahora busquemos as explicacións de por que se chega a un resultado pésimo, e cada un terá as súas. Ahora, que o resultado final non é bo, pois eso é unha evidencia, non? Vale, quería, Paco, tamén somente dúas breve, cousas. porque temos que A despedir. primeira, porque as falsedades, por moito que se repitan, non se fan verdade, non? O pleno no que había que adicar toda unha serie de remanentes, pois non se debió soamente a unas sentenzas. Entre outras cosas se debía a que, como non foi que no goberno de Compostela Aberta de gastar o diñeiro que tiña que investir nesta cidade, somente pudo investir o 27% do que estaba previsto, tivo que dedicar por lei o diñeiro precisamente a pago de débeda pública, cando mellor estaría investido na cidade e xerando riqueza. Por certo, sentenzas, bueno, tamén está a sentenza da xerente de Incolsa, que perdeu, neste caso, Compostela Aberta, ou, por exemplo, o custe do combustible para o transporte público que che compartido por Compostela Aberta. Pero iso non sei por que non falan. Con respecto ao tema de que non é a primeira vez un contrato negociado sen publicidade, e concretamente no que fai referencia a Compostela Aberta, é certo. Mire, en tema de suministros, o 65% dos contratos a dedo, negociados en publicidade de contratos menores. O 65, 2/3. No caso dos servizos, a mitad de todos os contratos adjudicados a dedo. Efectivamente, esta vez non é a primeira. Bueno, sácame, Paco, Podo moitos pechar? temas que nos darían para monográficos, para debates monográficos que hoxe non podemos tratar, así que imos rematar. Non sei, Agustín, se quere dicir algo, porque vai pechar Concha, pois pechamos xa con Concha. Bueno, sencillamente, Rubén, o calificativo de pésimo, acepto que o resultado final é mellorable e que neso traballamos, esperamos facelo máis participadamente, pero tamén recordo que Compostela ten un alumeado que disfrutan moitos composteláns no centro histórico, na zona nova e nos barrios da cidade, e terá pista de xeo para que vayan os seus nenos, nenas e adultas e disfruten. O sea que, escoitándos, parecería que estábamos nunha situación de absoluta excepcional, que é mellorable, sin duda ninguna, para iso viñemos, e si finalizamos facendo con gusto de todos e todas, tamén sentaremos precedente, O problema é que está daquela maneira, Concha. Hombre, Daquela maneira. pois se o facemos todo perfecto, pechamos. Paco. Bueno, pois Non é a nosa aquí- intención Non, tampouco, repetir. Melloramos. Se facedes efecto repetir, se non pechade. Aquí imos pechar porque senón imos continuar outra vez a facer o mesmo Sí. debate, que xa está a cousa aclarada, creo que quedaron perfectamente claras as visións de cada grupo. Eu quero desexardes os catro, sexan cales sexan as súas visións, as súas crenzas ou as súas tradicións, un bo Nadal, que teñan unha boa noite boa, nunca mellor dito. Moitas grazas. Bon Nadal tamén Bon para Nadal. vos e para todos os E que bo Nadal nos tamén están para tamén. os espectadores. Graciñas por acompañarnos unha vez máis aquí no noso debate.